10 documentais chegarán á cidade de Pontevedra grazas ao ciclo Docs do Mes da produtora Paralel 40, un evento que chega a Boa Vila potenciado pola Universidade e coa colaboración do Concello. Unha cita que achegará mensualmente o terceiro luns de cada mes un documental. Agás neste mes de febreiro que irán 2, xa que en xaneiro non se proxectou ningún. Sí me gustaría salientar que as proxeccións serán gratuitas, de entrada gratuita e libres ata completar o aforo do teatro principal, e como explicará tamén logo, supoño que Morquecho, neste caso tentamos non, xa están fixadas, facelas en luns de día de semana para non interferir con outras actividades como pode ser os do Cine Clube. Creo que non hai ningún segredo que a actividade cultural en Pontevedra é ampla, é riquísima, así que non seremos nós os que ainda por riba nos contraprogramemos. A cita será de balde e converte a Pontevedra na segunda cidade galega despois da Coruña en acoller este ciclo de documentais. O Doc dun mes son 10 documentais ao ano. Os podemos poñer da maneira que nos queiramos, pero eles nos dan opción de que fagamos en todo o Estado, porque teñen cinema en todos os sitios. Direi que Pontevedra é a segunda cidade galega, a única que tiña o do Doc era a Coruña, tamén nun local do Concello. O proxecto pretende achegar o xénero do documental á poboación e xerar novos públicos en torno a él, unha oportunidade única para desfrutar das mellores documentais dende a Boa Vila. E bueno, pois aos espectadores e as espectadoras afeccionados ao audiovisual e a todo o tema de documentais, de cine, están de noraboa. E invitamos a todo o mundo a que se sume a asistir. Seguramente vai haber dificultades en algún momento de aforo, porque estou seguro que algún dos documentais vai a ter moito tirón e a xente pois estará moi pendiente da programación que se vaya facendo ao longo do ano. A primeira proxección será o luns 12 de febreiro con Amazona, a segunda o luns 19 de febreiro con Machins e a terceira deste primeiro trimestre, o 19 de marzo, con Gracias por la lluvia, un ciclo que conta cun orzamento de 1.800 euros e que cada mes, agás xullo e agosto, que descansa, achegará ao Teatro Principal ás 8:30 da tarde un documental que non deixará a ninguén indiferente.